Ola, este vídeo será falaremos do cuarto capítulo da primeira unidade didáctica. Con este tema pechamos un pouco esta unidade que o que trata é de un pouco abranguer a disciplina da antropoloxía filosófica dende dentro, coas súas características e os seus rasgos distintivos cara a fora con respecto a outras disciplinas. Este último capítulo é un capítulo un pouco híbrido porque ten dúas primeiras partes nas que abrangue a hermenéutica como un método imprescindible dentro da antropoloxía filosófica e ten unha terceira parte que fala da historia, da filosofía da historia, da relación da antropoloxía filosófica con esta outra disciplina, non? Entón, comecemos primeiro pola cuestión hermenéutica. Breve repaso, a antropoloxía filosófica ocuparíase de atopar as ideas do ser humano. Estas ideas do ser humano deben ser avaliadas con respecto a un modelo ideal do ser humano que o obteríamos a partir dunha autoexperiencia, pero unha autoexperiencia de tipo filosófico, dunha análise conceptual da autoexperiencia. Pero, ademais, este modelo ideal de ser humano que podemos obter a partir desta autoexperiencia deberá ser mediado, aquí é onde entra en xogo a hermenéutica, deberá estar mediada polas imaxes que do ser humano teñan os outros, non? Outras culturas ou outros individuos. Pero neste caso inclinamos máis a cuestión cara a que as imaxes do ser humano son imaxes sintetizadas socialmente. Son intersubxectividades, non son individualidades. Esta autoexperiencia de carácter filosófico, repasando, permitíanos obter, por unha banda, unha estrutura do ser humano, non? Unhas dimensións básicas, decíamos, unhas categorías básicas da vida humana, e por outro, uns fenómenos ou escenarios fundamentais da vida humana na que esta vida se dá, na que se relaciona con outros elementos, dándolle contido ás biografías, non? A vida humana non é unha vida biolóxica, senón que é unha vida biográfica, decíamos con Ortega. Entón, que é esta mediación hermenéutica que debemos aplicar sobre esa imaxe obtida a partir da autoexperiencia filosófica? Bueno, para iso temos que entender primeiro que é a hermenéutica. Di Wilhelm Dilthey que a hermenéutica é unha técnica de interpretación de testemunhas escritas. Nacería míticamente con a interpretación que había que facer dos mensaxes que Hermes, de aí o nome, o deus grego de moitas cousas, pero entre outras da mensaxería, de traer as mensaxes dos deuses aos humanos. Entón, esa hermenéutica sería, en primeira instancia, o desvelamento, a comprensión deses mensaxes traídos por Hermes, non? Xa fora da cuestión mítica aparece na antigüidade como unha técnica de interpretación pola cal se descubre a parte auténtica, a parte originaria dos textos clásicos, non? Vémolo no caso de Homero, a Ilíada, a Odisea, hai traballos ata nos nosos días e continuarán cribando que partes, incluso se o propio Homero existiu, non? Ou se é un conxunto de escritores ou se é un conxunto de lendas fixadas en algún momento por escrito, en algunha escola de traducción. Bueno, temos logo tamén o matiz de que habería unha apropiación do significado destes mensaxes ou destes textos originarios e que, sobre todo, esta hermenéutica sofre un pulo, un forte desenvolvemento nos primeiros séculos do cristianismo pola importancia da interpretación da Biblia,
que se fai durante, sobre todo, a patrística, non? Sobre todo o desenvolvemento dogmático doutrinal do cristianismo, non? Do primeiros séculos. E despois temos un segundo reflorecemento desta hermenéutica no Renacemento, a continuación do Renacemento, sobre todo coa Reforma e a Contrarreforma, non? Como, sobre todo no mundo reformado, que se abriría a partir dese cisma, a interpretación individual da escritura é fundamental, suprimindo así ou ponteando, non? Saltando o criterio de autoridade que da xerarquía eclesiástica facía o cristianismo católico, non? Así como os católicos tiñan o seu principio de autoridade nas sacerdotes, nos obispos ou arzobispos, non, os depositarios desa forma correcta de interpretación, no mundo protestante iniciaríase a tendencia de volver ao texto, volver ás escrituras, interpretalas, facer unha interpretación persoal, non? Ese é o segundo gran florecer da hermenéutica. Neste Renacemento, Flacius propón unha importancia na hermenéutica de capturar a intención subxacente aos textos, non? Máis que o contido, non? E desenvolve tamén os principios da hermenéutica. Séculos despois, Ernesti engadirá a estes principios, a estes elementos, a importancia de analizar os contextos socioculturais, históricos, literarios, etnográficos, etc., que rodean o texto en sí, non? Entón, vemos como co paso dos séculos se van acumulando a esa interpretación inicial de mensaxes ou textos unha serie de elementos, de novos focos de atención, non? E atopamos no século xa XVIII, a cabalos do XIX, a Schleiermacher, probablemente un dos hermeneutas máis importantes da historia, que xa desenvolve propiamente a hermenéutica como unha orientación filosófica de carácter kantiano. Estamos falando de finais do XVIII, principios do XIX, non? Kant morre no 1804, se non lembro mal. Estamos falando dese momento histórico, non? Creo que Schleiermacher dura 30 anos máis, non sei moi ben, ou 40. Que é este desenvolvemento conceptual da hermenéutica que fai Schleiermacher como orientación filosófica? Pois parte da convicción de que a comprensión é un modo constitutivo de ser humano. É algo que nos constitúe, que está en todos nós, que é unha forma de completar a nosa individualidade a través da comprensión da asimilación, non? Da apropiación de outras individualidades. Esta intersubxectividade, non? Sería constituinte do ser humano. Esta comprensión sería un modo esencial do ser humano. Entón, por outra banda, destaca a importancia de que na hermenéutica hai de forma inherente hai unha interpretación universalizante, non? Que na interpretación tanto dos textos xurídicos, non? Do dereito romano, como na interpretación dos textos religiosos, sobre todo a Biblia, hai intrínsecamente hai un principio universalizante, non? Que esas interpretacións poidan servir para todas as aplicacións, para todos os casos, non? Nos que se poida aplicar esa doutrina ou esa lei en concreto. Entón, cales son os principios básicos da hermenéutica, non? Javier San Martín enumera 6 principios básicos. Serían, por unha banda, que habería unha comunicación rota pola que se impide a comprensión total do sentido dun texto, que habería que restablecer esa comunicación rota, non? Por outra banda,
a hermenéutica polo xeral está asociada, vinculada a ámbitos importantes da vida humana, está asociada a ámbitos religiosos, a ámbitos morais, a ámbitos políticos, se é que os podemos desligar de algún xeito, porque durante moitísimos séculos estaban perfectamente entrelazados. Por outra banda, vinculado con isto, hai un compromiso práctico da hermenéutica. A hermenéutica implica a aplicación do froito desa interpretación. Isto verémolo máis adiante. O cuarto elemento sería o elemento da comprensión como modo constitutivo do ser humano. Quinto elemento, moi importante, o precoñecemento. Toda a hermenéutica, toda a apropiación de significado parte dun precoñecemento do outro ou da cousa a comprender. Todos partimos de prexuizos, isto será desenvolvido e defendido por Gadamer. E o círculo hermenéutico, como partimos dunha esa precomprensión, a medida que vamos comprendendo algo, hai un todo, non? No que se vai asentando esa comprensión que, a través da comprensión das partes en concreto, hai unha interrelación entre a comprensión concreta desa parte que se está a analizar nese momento, na que nos estamos a aproximar, non? Esa parte a que nese momento estaríamos focalizando, estaría relacionada, estaría en vínculo, estaría nunha dialéctica con ese todo, non? No marco do cal estamos comprendendo. Non? Ese sería o círculo hermenéutico. Cal é o problema da hermenéutica tendo en conta, sobre todo, estes dous últimos elementos, o precoñecemento e o círculo hermenéutico? O problema é como afrontarnos, como abordar o outro. Se entendemos que toda comprensión é unha comprensión dende unha precomprensión, que hai unha precomprensión que o marca, e se acaso se vai actualizando conforme vamos comprendendo algo, iso implica que o outro non é un outro total, senón que de algún xeito temos que ter unha precomprensión del. Non cabe a idea de pensar algo completamente outro, onde en todo o coñecemento do outro se parte dun precoñecemento previo que xa estaría en nós. E se isto é así no outro, na alteridade, esta dificultade para comprender a alteridade, se non a concebimos como unha parte nosa ou como unha versión nosa, tamén o temos para comprender a novidade. Como comprender algo do que non temos precomprensión que poida suceder? Estaríamos aniquilando a historia, estaríamos aniquilando a posibilidade de que houvese unha novidade. Estaríamos vivindo nunha perpetua repetición do mesmo, non? O eterno retorno. Estas son as principales problemáticas que veñen asociadas a esta circularidade hermenéutica, a este precoñecemento, non? Bueno, chegamos aquí a Gadamer. Hans-Georg Gadamer, digamos que é o segundo hermeneuta máis importante, este xa no século XX, feito cunha vida moi lonxeva. Gadamer dalle unha volta a hermenéutica, inspirado por Heidegger, non? E dalle unha volta a hermenéutica e emprega dous exemplos para explicar o funcionamento da hermenéutica. Recordemos que concebimos a comprensión como un modo constitutivo do ser humano, non? Todo modo de ser é comprensión. Entón, que modelos emprega Gadamer para como exemplo como unha forma de aproximarnos aos rasgos desa comprensión hermenéutica? Bueno, pues, por un lado ofrece o modelo da traducción e por outro lado ofrece o modelo da vida cotiá. Bueno, modelo da traducción. Toda traducción de un idioma a outro implica, di Gadamer, un coñecemento dunha primeira gramática, non? Do idioma do que vamos, que mediante esta primeira gramática se nos permite o coñecemento dunha segunda gramática, non? Coñecemos o idioma en cuestión do que vamos traducir,
é que nese proceso de intentar traer o significado dende esa outra gramática á nosa gramática, atopámonos cunha dificultade fundamental, que é a personalidade do idioma. Esa linguaxe ten unha personalidade, ten determinados rasgos que son intraducibles. Isto vémoslo claramente na poesía. Quizáis poidamos, se estou moi inxenuo, traducir de xeito máis ou menos absoluto unha novela. Asumamos que quizáis poidamos facelo. Estaríamos cargándonos unha dimensión estilística super importante, unha dimensión sonora, bueno, e toda a dimensión do Weltanschauung da cultura en concreto dende que se escribe eso, non? Da cosmovisión, de todas as cuestións implícitas e subxacentes. Pero poñamos por caso que a narrativa poidamos coller unha novela en ruso e traducila con moita solvencia ao galego, por exemplo. Ben, poderemos facelo e quizáis alguén que o lea poida dicir que non se está perdendo nada da versión original, non? Por estarlo vendo traducido. Pero que pasa cando intentamos traducir poesía? Aí vemos máis manifestos esas cuestións implícitas das que falaban na narrativa. Están implícitos en todos os textos, máis ou menos visibles, pero desde logo están presentes en todos. Entón, aquí vemos a dificultade de aproximarnos a personalidade desa linguaxe, pero por outra parte que a traducción non é só un patrón de traslación de elemento A a elemento B, senón que hai polo medio un proceso creativo. A traducción non é unha repetición, senón que é unha recreación. Estaríase a crear unha nova linguaxe, non? Que de algún xeito apareza, emerxa na linguaxe a que traducimos, non? Para intentar representar o mellor posible a personalidade da linguaxe original. Cal é o outro modelo que propón Gadamer? É o modelo da vida cotiá. Na vida cotiá, pois os distintos colectivos ou distintos eventos que poden pasar, os distintos acontecementos poden xerar fracturas, rupturas da comunicación, poden haber malentendidos, incomprensión ou dificultade para establecer diálogo, non? entre grupos ou persoas. De que se trataría? Non a vida. Trataríase de intentar restablecer esa comunicación rota, de restablecer un consenso que para Gadamer debe ter a vontade consensual das partes implicadas, non? Bueno, esta ruptura, digamos, a hermenéutica tería como fin, non? A hermenéutica entendida como hermenéutica mundana, como hermenéutica implícita en nós, pois tería o fin de restablecer un consenso. Ese restablecemento, de novo atopamos aquí o rasgo, non pasa por repetir, non? A unha mensaxe noutra mensaxe, senón que pasa por crear unha nova linguaxe, non? Que de algún xeito englobe as partes, englobe aos elementos en conflicto, aos elementos rotos, non? Teríamos unha linguaxe que trascende a ruptura, que trascende o conflicto, que intenta sintetizar os grupos escindidos, non? Bueno, entón, unha vez vistos estes dous exemplos, podemos establecer os elementos da hermenéutica que Gadamer atopa neles, non? Pois por un lado temos toda a hermenéutica parte de prexuizos, non? O que decíamos da precomprensión. Os prexuizos son necesarios para aproximarnos a calquera fenómeno por distinto que sexa. Sempre temos prexuizos e debemos telos, porque é unha forma de partir, non? De algún tipo de precoñecemento, isto é a postura de Gadamer. Logo, que a comprensión non é unha comprensión reproductiva, senón que é unha comprensión productiva, decíamos, non? É unha produción que crea unha nova linguaxe, que, por outra banda, se require unha certa distancia, cuestións que para os participantes dunha cultura, dunha tradición literaria ou dun grupo son difíciles de interpretar polo propio compromiso práctico, non? No que estaríamos inmersos. A certa distancia temporal ou social ou cultural
sí podería ser máis claramente comprendido, non? É o caso dos antropólogos culturais, non? Cando atopan máis fácil, estupémolo ao longo da historia da antropoloxía cultural no último século, como se primou o estudo das outras culturas non só polo interese que poidan ter, senón polo fácil que era chegar, nalgúns casos, con unhas conclusións un tanto peregrinas, un tanto precipitadas ou simplistas, inxenuas, pero si era máis fácil achegarnos a unha cultura moi distinta e intentar establecer conexións causais e leis que rexisen que expliquen o comportamento, non? Ante a dificultade de facelo na nosa propia cultura, non? Na cultura occidental ou incluso no noso marco de actuación, máis concreto familiar, social. Bueno, teríamos entón esa necesidade dunha distancia ou en todo caso, o proveito dunha distancia, non? Logo, outro elemento sería o carácter práctico. Esta hermenéutica ten un carácter orientativo, ten un carácter que a interpretación, decíamos, por exemplo, da Biblia ou do dereito romano implica, a interpretación implica a aplicación. Están medios e fins coperténcense na vida humana, non? Non se trataría de cuestións matemáticas. Trataríase de que hai unha relación entre norma e aplicación, non? Que na propia aplicación da norma interpretada hai unha retroalimentación desa propia norma, non? A norma vai modificándose en función da aplicación, non? Hai unha dialéctica moi interesante entre a norma interpretada e a aplicación. Este carácter práctico será alabado por Jürgen Habermas, que por outra banda presentará unhas críticas que veremos dentro de un par de minutos, pero que neste caso recoñece en Gadamer a importancia de recoñecer este elemento, non? Deste carácter práctico da hermenéutica, aínda que sinale Habermas, este carácter práctico en Gadamer aparece moi limitado, xa que non pretende estender ese discurso non de restablecemento do consenso, non vivamos no modelo da vida cotia, non intente estender ese discurso como un discurso universal que represente a todas as partes implicadas, non que se quede nun ámbito intermedio. Bueno, en xeral, as críticas a Gadamer sempre serán polo seu conservadorismo, por ese quedarse a medias, non, na crítica, por esa especie de referendo do status quo que supón a súa filosofía. Isto é particularmente importante vendo a súa trayectoria política, que basicamente son casi 10 décadas ou 7 décadas de oportunismo político puro. Entón, bueno, decíamos que este carácter práctico é un punto importante da hermenéutica e, por último, o último elemento que Gadamer inclúe na súa hermenéutica é o modelo de verdade, a verdade hermenéutica. En Verdade e método, probablemente das obras máis importantes de Gadamer, precisamente ese título é moi ilustrativo da tese que defende. Simplificando moitísimo, Gadamer defende nese libro que non é preciso o método, rebatindo aquí o cartesianismo e as posturas máis cientificistas, non é preciso un método para acadar a verdade. Porque a verdade científica que se acada mediante método, esa verdade lóxico-matemática, esa verdade de axiomas e premisas sobre axiomas e unha serie de desenvolvementos lóxicos que garantan o mantemento da verdade dende as premisas ata as conclusións, ese modelo de verdade científica non é máis ca un tipo concreto de modelo de verdade, pero habería un modelo de verdade global, holístico, que abranguería a totalidade da nosa experiencia, incluso a parte concreta das ciencias,
que sería a verdade hermenéutica, unha verdade de tipo estético, unha verdade de tipo retórico, unha verdade que non está tan baseada neses procedementos, neses métodos, senón que está baseada nun tipo de persuasión, de experiencia estética sensual, non digamos, levando así un pouco a un terreo máis corpóreo. Sería a verdade que estaría implícita na contemplación dunha obra de arte. Sería a verdade dun discurso, a verdade dun certo, non? Vemos por onde vai, non? Esta verdade sería primeira, sería anterior, sería fundamental e sobre ela inseriríase a verdade científica. Que temos con isto, modelo de verdade? Temos a explicación, a dotación de contido desa concepción das ciencias na que as teorías científicas non estarían solamente fundadas e asentadas na ciencia debido ao seu carácter formal ou ao seu carácter explicativo ou observacional ou ao seu éxito predictivo, senón que estarían aí por certa aceptación retórica, certo éxito, non? Esta postura en Paul Feyerabend será elevado ao extremo. Entón, cal é a crítica que fai deste tipo de verdade, desta reforma do modelo de verdade Gianni Vattimo, outro filósofo que critica a algunhas partes de Gadamer? Bueno, que a crítica é que precisamente nesa crítica á verdade científica, a esa expansión do cientificismo que vemos aínda nos nosos días, que no século XX estaba en auxe, nesa época, esa crítica ao cientificismo por ese modelo contraposto de verdade, anterior e fundante, non sería unha crítica que levaría ás últimas consecuencias ese plantexamento de intentar poñerlle límite á ciencia, non? A expansión ilexítima do pensamento científico, senón que sería unha crítica que criticaría o modelo de verdade científico, que o poñería un pouco no seu lugar, non? Que o arrinconaría, dando espazo para outro modelo de verdade, pero que non ataca os fundamentos ideolóxicos, nin os fundamentos filosóficos, nin a metafísica occidental, nin todos os piares sobre os que se fundamenta ese cientificismo, non? É que se desenvolven un pouco dende o Renacemento para aquí. Esta é a crítica de Vattimo, e fronte a esta crítica, Javier San Martín lanza outra crítica que, segundo el, é máis extrema e máis anterior á de Vattimo, na que di: o conservadorismo de Gadamer, decíamos o punto principal de crítica da maioría dos autores, non sería tanto un elemento conxuntural, puntual deste modelo de verdade, senón que estaría presente, atravesando a súa filosofía, debido a unha cuestión que Gadamer realiza, que é a ontoloxización da tradición ou a hipóstase da linguaxe. Bueno, isto soa un pouco complicado, pero basicamente Gadamer concibe, como conciben moitas socioloxías, moitos pensamentos filosóficos arraigados sobre todo no segundo Wittgenstein, que esta linguaxe, a linguaxe dunha sociedade, encerra de algún xeito todo o ser desa sociedade, non? A ontoloxización da tradición. A tradición convírtese en algo que existe, en algo denso, en algo digamos máis inmóvil, non? A linguaxe convírtese nun algo sustancial, nunha hipóstase, non? Entón, cal é o problema deste plantexamento? De concebir que unha cultura atópase condensada nunha linguaxe, que abordando esa linguaxe podemos coñecer unha sociedade, unha cultura. O problema é todo o que se nos escapa
todo o que se escapa da linguaxe. Bueno, por un lado, San Martín sinala que se escapa tanto a relacións de traballo como a relacións de poder, que estes dous elementos son fundamentais na vida social e que non estarían presentes na linguaxe, polo menos non de xeito explícito. Retomamos ahora Jürgen Habermas. Jürgen Habermas nestas mesmas coordenadas críticas sinala que toda linguaxe ten unha coacción tanto interna como externa. A coacción interna sería aquela na que as relacións sociais de poder e de represión, non, que se poden dar nunha sociedade, coaccionan o uso da linguaxe, a linguaxe en sí. Pero por outro lado estaría a coacción externa, que sería pois a do traballo, non? A da natureza. Topamos de novo poder e traballo. Represión, relación coa natureza. Eses dous elementos non estarían non serían posible comprendelos cun modelo de verdade retórica, di Habermas. Non estarían comprendidos na linguaxe Tutkurt, senón que o coñecemento social implica un tipo de coñecemento moito máis abarcante que o coñecemento da linguaxe. Entón, será preciso comprender os intereses dos participantes desa sociedade, non? Desa cultura. Entón, pechamos aquí o punto de críticas a Gadamer e repasando e pechando un pouco esta primeira sección, diremos que a antropoloxía filosófica emprega o método hermenéutico para que a imaxe propia, a imaxe que obtemos nós do ser humano, poida ser mediada por outras posibilidades ou outras facticidades, non, outras ideas posibles ou ideas xa presentes noutras culturas do ser humano, non? Este método hermenéutico estaría no nivel da experiencia retórica, no nivel da experiencia estética. Pero ao mesmo tempo, e aquí é onde retomamos a crítica, non? Estas últimas críticas que vimos, San Martín e Habermas, non se debe contentar con estar nese nivel retórico, estético, de comprensión de significado para a mediación, senón que debe trascendelo e ir tamén a un nivel crítico, un nivel como un saber crítico que intente combater ese historicismo, ese pensar que as ideas do ser humano se dan de xeito conxuntural nun momento histórico e que, pois ese un pouco ese relativismo, non? E que ese historicismo e ese relativismo estarían implícitos na reducción, na condensación, no intento de converter, de ontoloxizar, de hipostasiar a historia humana en linguaxe. Pechamos así o primeiro apartado. Bueno, na segunda sección deste capítulo falase un pouco da antropoloxía filosófica e a hermenéutica. Unha vez xa establecida un pouco a historia por encima da hermenéutica, cales son os seus elementos fundamentais, cales son os seus principales teóricos, non? Nomeadamente Gadamer, e as críticas que se poden establecer a esa concepción hermenéutica, nesta segunda sección o que se fai é recapitular un pouco esa importancia, esa hermenéutica, explicar como se pon en práctica na antropoloxía filosófica. Entón, o método hermenéutico presente na antropoloxía filosófica debe ser un método productivo, non? Que cree unha nova linguaxe, non? Digamos, que, por un lado, amplíe o horizonte do intérprete, o horizonte de interpretación, por outra banda, que cree esa linguaxe nova universalizadora, ese discurso sobre o ser humano que poida ser aplicable a todos os seres humanos, a todas as comunidades de seres humanos, non? En terceiro lugar, que cree uns criterios de avaliación que sirvan para, a partir de outras linguaxes,
de outras imaxes do ser humano, establecer cales son as problemáticas que esas imaxes teñen, en que son deficientes, en que se están extralimitando ou que partes se están mutilando, non? E, por outra banda, xa por último, a dificultade fundamental é un elemento que hasta aquí non vimos, que foi como comprender elementos culturais que non son comprendidos polos propios participantes nesa cultura. Estamos falando, por exemplo, de mitos ou de ritos. Ambas cousas son determinados comportamentos prácticos ou determinados comportamentos cognitivos, non? Determinadas historias, narracións ou actuacións presentes nunha cultura e que non sempre, poucas veces, son comprendidas de xeito claro, de xeito absoluto, por parte dos participantes, do seu narrador ou dos seus practicantes, non? Entón, como acceder a este último elemento? Como comprender os elementos incomprendidos nunha cultura? Bueno, desde logo, para esta cuestión, Gadamer e a súa concepción hermenéutica quedase curta, non? Trataríase dunha postura hermenéutica idealista, na que a linguaxe decíamos que se hipostasía, que se ontoloxiza a tradición, e que bueno, ten o problema dun relativismo, esta postura, ten un problema da falta de comprensión total dunha vida social, non? Entón, que modelo se propón para aplicar o método hermenéutico a estes casos dificultosos, non? Pois aquí Jürgen Habermas propón o método psicoanalítico. A psicoanálise, a ollos de Habermas, trataríase de un discurso que intenta restablecer a ruptura na comunicación dun individuo consigo mesmo e coa sociedade, non? Esta forma metafórica de falar, ou podemos entendela como non tan metafórica, non? De simbolizar ou de condensar os comportamentos nos que un individuo está alienado, nos que non é capaz de comprenderse a sí mismo ou interactuar consigo mismo de xeito sano ou cos demais, dificultades de tipo neurótico, psicótico. Bueno, este tipo de cuestións son un pouco epocais e vistos dende agora, pois son un pouco sonrojantes, pero bueno, sigamos coa argumentación. Se o psicoanálise se encarga deso, podemos entender que a antropoloxía filosófica, na medida que intente achegarse a eses outros discursos do ser humano, incluso moitos deles incomprendidos polos propios participantes, pois tamén intenta restablecer unha comunicación rota, non? Unha comunicación rota entre os participantes dunha cultura e os mitos ou ritos dos que participa, por exemplo, dos cales non ten unha comprensión, pero si ten unha acción, unha praxe. Entón, como procede o psicoanálise? Sabendo como procede, poderemos proceder tamén na antropoloxía filosófica, non? Bueno, pois na psicoanálise, en primeiro lugar, construese un ideal de vida satisfactoria, de vida humana, digamos, plena, sana, digamos, entre aspas, non? E ese modelo de ideal de vida humana é contrastado na terapia, é contrastado cos pacientes, non? Os pacientes ou as pacientes estarían un pouco amosando, non, o seu modo de vida e habería certa contrastación por parte do psicoanalista ou da psicoanalista. Entón, non só se intenta facer incidir ese modelo ideal sobre o modelo concreto desa persoa, non? Ese modelo de vida, senón que ademais o propio modelo ideal está sendo reconstruído con cada comunicación co paciente ou coa paciente. Entón, se a psicoanálise actúa deste xeito, como debe actuar a antropoloxía filosófica? Bueno, pois efectivamente facendo o mesmo en paralelo, non? Debe construir en primeiro lugar unha
idea de vida humana satisfactoria que exceda a idea de vida psíquica ou vida social satisfactoria do psicoanálisis. Trataríase dunha idea moito máis bueno, moito máis complexa, moito máis holística, non sería solamente unha idea de desenvolvemento dunha persoa adulta madura, sería algo moito máis alá, non? Entón, un desenvolvemento do humano como xénero, non? Do xénero humano, un desenvolvemento da humanidade. Entón, este desenvolvemento da humanidade deberíamos facer, en primeiro lugar, unha apropiación do sentido da vida dos outros, en esa apropiación do sentido, non? Habería unha interrelación entre ese modelo ideal, esa humanidade, ese discurso universal que se estaría modificando en base a esa apropiación do sentido. Trataríase un pouco, non, simplificando, de atopar o universal dentro de o particular, atopar o modelo de humanidade que poidamos consideralo universal nos modelos de humanidade concretos particulares, non? Das distintas culturas. Bueno, nesta segunda sección ten outra parte na que o meu xuicio está un pouco descolocado, isto está un pouco fora de lugar, porque é un pouco unha repetición e unha ampliación dun elemento que xa vimos creo que no primeiro tema, e ademais neste punto en concreto, bueno, parece un pouco un elemento bisagra, porque tamén esta terceira sección a que nos aveciñamos tamén está nun lugar un pouco, bueno, extraño, non? Entón, que nos conta aquí San Martín? Aquí San Martín fala do perigo da disolución da antropoloxía filosófica. San Martín expón que a antropoloxía científica en ocasións, ese discurso científico sobre o ser humano, decíamos, en ocasións ilexítimamente intenta arrinconar a filosofía e convertela simplemente nun discurso máis. Non convertela nun discurso, pois como pode ser a poesía ou como pode ser a narrativa ou bueno, ou outro tipo de ou a modelo político concreto dun momento, non? O sea, un discurso acoutado ao seu momento histórico, ao seu momento social, non? Ao seu contexto e intenta explicarlo, non? Desde ese punto de vista. Cal é o problema de reducir a filosofía a algo histórico, a algo fáctico, a algo, recordemos a apariencia trascendental? Bueno, o problema é que se cae nesa tese relativista, esa tese relativista que está dende a escola boasiana, non? Que defendía que todas as culturas todas as concepcións presentes nas distintas culturas son igualmente válidas, non? É que non se debe establecer un principio xerárquico dende a cultura propia occidental no estudo das culturas alleas. Este discurso relativista levado ao extremo, presente logo moito máis tarde en Rorty ou noutras escolas filosóficas dese tipo, bueno, marcaría que esa filosofía efectivamente é algo concreto, dunha cultura concreta, dun momento concreto, e que non pode ser universal, polo tanto, non pode, do mesmo xeito que a antropoloxía filosófica non pode legitimamente pretender ser un discurso universal sobre o ser humano, senón que ten que ser un discurso que o filósofo en cuestión é alemán, pois que intente abordar pois un pouco como moito o límite de Alemaña. Pero non, dende logo, intentar aplicalo a idea do ser humano en Samoa, non? Bueno, cal é o perigo, di San Martín, deste intento reduccionista da filosofía e da antropoloxía filosófica? Pois que, de caer neste relativismo extremo, a antropoloxía cultural estaría negándose a sí mesma como ciencia. Como defenderse como disciplina que intenta ter un discurso, a antropoloxía cultural ou social, que intenta ter un discurso tamén universal sobre o funcionamento da sociedade, sobre o funcionamento das culturas ou sobre distintos elementos como a religión, como a economía, etc. Como pretender esa validez científica, esa universalización das teorías, non?
cando, en todo caso, a antropoloxía cultural solamente podría ser legitimamente aplicada dentro do marco da sociedade do investigador, non? O sea, levar o relativismo á propia disciplina da antropoloxía cultural sería disolvela tamén, ela a sí mesma nun propio discurso que non é ciencia, que non pode aspirar a ser ciencia, non? Do mesmo xeito que a filosofía non pode aspirar á universalidade, non? Entón aquí é onde fala San Martín de que a disolución antropolóxica da filosofía equivale á disolución filosófica da antropoloxía, non? O sea, esta frase un pouco complicada, creo recordar que é así. En todo caso, o que quere simbolizar é que se a antropoloxía cultural nese relativismo leva ao extremo, non só estaría aniquilando as pretensións da antropoloxía filosófica e da filosofía en total, senón que se estaría aniquilando a sí mesma. Entón, por outra banda, podíamos entender que quizá esa antropoloxía cultural pode ser ela a que queira arrogarse a responsabilidade de establecer un modelo universal de ser humano. Pero en todo caso, sería unha cuestión un tanto excesiva para esta disciplina, ainda que houve casos concretos que San Martín menciona, onde antropólogos culturais e sociais intentan achegarse á antropoloxía filosófica, non? Na súa labor desta definición do ser humano, desta captación esencial do ser humano, non sería conseguible, non? Por eles. Entón remata esta sección recordando un pouco este adagio que xa atopamos en varios capítulos, que seguindo a Kant, idea logo presente con outros termos na Escola de Frankfurt, nomeadamente en Jürgen Habermas, decía Kant que mentres que por un lado estaría como saber, non? O saber tería por un lado unha dimensión de destreza, non? Sería a técnica, o que o saber relacionado coas ciencias naturais, non? Teríamos, por outro lado, un saber de tipo práctico, un saber sobre as sociedades, un saber de como moverse en sociedade, de como conseguir incluso usar os demais como medios, non? Cuestión que en Kant era moralmente terrible. Esta sería a prudencia, teríamos por un lado a destreza, por outro lado a prudencia, o Klugheit en alemán para Kant. Pero por último, teríamos, como moito máis importante que estas formas de saber, a sabedoría, o Weisheit. Esta sabiduría que tería unha competencia práctica, unha competencia práctica, pero non no sentido pragmático que atopábamos na Klugheit, non? Senón no sentido da posta en efectividade das posibilidades humanas, non? Este esquema tripartito atopámolo tamén en Jürgen Habermas e na Escola de Frankfurt, non? Que define os tres intereses, non? O interese técnico, o interese práctico e o interese emancipatorio. O interese emancipatorio sería aquel que sería o da filosofía, sería aquel interese que estaría presente non en algo concreto de aplicación técnica concreta ou coñecemento concreto, non aquel de saber como relacionarnos ou como entender as sociedades por algún tipo de utilidades, non aquela emancipación humana, aquela intento de realización do ideal humano universal e absoluto, non? Así é como un pouco remata esta segunda sección. Ahora sí. Pasaron varios días, xa o sei, apréciase na vestimenta, probablemente no crecemento da planta, desta e desta. Isto vai se repetir de xeito habitual e probablemente non faga nada para solucionalo. A capacidade das tarxetas e das baterías da cámara e da grabadora son limitadas. Se alguén quere facer contribucións económicas porque lle interese este contido por algunha razón misteriosa, abrimos liña de ingresos e que aí vai a parar. Volvemos no punto onde estábamos. Decíamos que este capítulo ten é un tanto deslavazado este capítulo, mete cousas que en todo este bloque non atopaban moi ben un sitio onde encaixar. Primeiro a hermenéutica,
unha aproximación total á hermenéutica, en segundo lugar, o modelo de hermenéutica que debe ser ou utilizado para a antropoloxía filosófica, e neste mesmo apartado a cuestión do perigo da disolución da antropoloxía filosófica en antropoloxía cultural. E agora esta última parte que aborda a cuestión da crítica que dende a filosofía da historia se fixo da antropoloxía filosófica e algunha cousilla máis que agora veremos. Bueno, a crítica que aquí a que San Martín pretende responder é a crítica lanzada por Teodoro Adorno. Teodoro Adorno ten unha pasaxe que é pouco máis dunha páxina onde critica os intentos de realizar unha antropoloxía filosófica. Esta crítica, unha pasaxe un tanto escura, un tanto abstrusa, sinala tres elementos clave. O primeiro é que a antropoloxía, canto máis concreta pretende ser, máis enganosa é. En segundo lugar, que semella que ante os procesos de desubxectivización, os procesos polos cales parte da humanidade a parte da humanidade se lle extirpa a súa condición de suxeito. Ante eses procesos semella que a antropoloxía filosófica non tería nada que decir. E por último, a última das críticas é a de que cando define ao ser humano como un ser aberto, para Adorno iso é o mesmo que non decir nada, é unha definición baleira, non? Bueno, San Martín responde a estas tres obxeccións dicindo que que as críticas que dirixe hacia as antropoloxías concretas só algunhas son dese tipo, non? E que a atención da antropoloxía filosófica non debe ser só cara ao que somos, non debe só quedarse nesa realidade xa fáctica, senón trascender as posibilidades, non? En segundo lugar, os procesos de subxectivización, non? Di San Martín que unha antropoloxía filosófica debe ter en conta os ideais de vida plena como un elemento imprescindible e fundamental dentro da antropoloxía filosófica e, polo tanto, debe estar pendente tanto de todos os procesos de amputación como de, decíamos, generalización da mismidade propia sen mediación do demais. Non debe estar pendente de todas as posibles alienacións que se poida dar, tanto nos discursos culturais, como nos filosóficos, como nos científicos, etc., dos seres humanos, dos grupos de seres humanos ou da idea de seres humanos, non? Esta crítica ante a pasividade desta disciplina bebe un pouco do feito de que moitos dos máis importantes representantes da antropoloxía filosófica alemana de comezos do século XX eran abertamente nazis. Pensamos bensenosamente Heidegger como membro do partido nazi, é unha cuestión moi debatida, agora que se están a publicar os cadernos negros, mas outros casos son moito máis conspicuos, moito máis obvios, non? O caso de Scherer. Bueno, esta é unha obxección puramente, digamos, histórica, fáctica, non debe servir para invalidar a disciplina como tal, ou polo menos non podendo realizarse dende outra perspectiva que non implique eses prexuicios nacionalsocialistas presentes na obra deses autores, non? Bueno, decíamos, esta é a segunda resposta. A terceira resposta, con respecto a que unha definición do ser humano como ser aberto é unha definición baleira, San Martín responde que esa apertura humana, ese rasgo existencial do ser humano como aberto é un mínimo imprescindible. O sea, é algo que está na base dunha definición de humano, pero que non ten que quedarse aí, e que, ademais, a antropoloxía filosófica ten que ter en conta a determinación
O sea, entende, dicíamos, o ser humano non só como determinación, como alteridade, non só determinado pola bioloxía, por a sociedade ou pola psicoloxía, senón que tamén hai esa indeterminación, non? Debe ter en conta as dúas esa indeterminación, esa trascendencia, esa mismidade, etc. Bueno, son palabras que vemos que se van repetindo constantemente ao longo de todo o manual. Así remata un pouco esta resposta. Entón, que pasa coa filosofía da historia? É unha disciplina que de xeito, digamos, natural presenta puntos de choque, de conflicto coa antropoloxía filosófica, en tanto a segunda se encargaría de atopar aquilo que fose universal, decíamos, aquilo que fose permanente no ser humano, aquilo que fose esencial, unha antropoloxía esencial, volvemos a decir, non? Con Landsberg, mentres que a filosofía da historia se encargaría da mutabilidade, do cambio, do que se daría de xeito contingente non necesario, daquilo que non está suxeito a esencias, a leis. Entón, é un choque natural que, a ollos de San Martín, debe resolverse tendo en conta a filosofía da historia para a disciplina da antropoloxía filosófica. Aquí é onde establece unha historia da humanidade en tres, ou digamos do proceso de humanización en tres etapas. Non? Cada unha delas estaría caracterizada por un tipo de uso da razón e por un tipo de universalidade, de concepción do ser humano como universal. Non? Bueno, teríamos unha primeira parte de hominidade, unha segunda parte de humanidade e logo chegaría a modernidade. Sería a terceira etapa. Unha clasificación arbitraria, ou non tan arbitraria, pero que serve un pouco, non é taxativa a nivel cronolóxico, mas debe servir para entender os procesos, non? Que se deron. En primeiro lugar, a de hominidade. Trataríase daquel momento histórico, prehistórico, mellor dito, no que as comunidades se atopaban illadas entre sí, non había unha conciencia da universalidade humana, a humanidade era un rasgo que quizáis se lle podía dar as pertencentes ao mesmo grupo, mas quizáis privar desa denominación a outros grupos. Temos entón que hai unha universalidade que non é consciente, senón que é real. O sea, é unha universidade real no sentido de que hai unha unidade psíquica do ser humano, unha unidade psicofísica. O ser humano xa é unha especie que non se pode cruzar con outras especies e que sí se pode cruzar entre sí, non habería proceso de diverxencia de razas tan forte como para provocar impedimentos en canto bueno, serían interfértiles eses grupos humanos, non? Pero esa unidade real da especie non viría acompañada dunha unidade reflexiva da especie. Isto chegará coa humanidade. Pero estamos na hominidade. Na hominidade hai unha universalidade real da especie e habería, por outro lado, un uso operativo da razón. A razón estaría, digamos, un nivel técnico, ou técnico-práctico, digamos, non? Recordemos esa distinción. En Kant, en Adorno, en Habermas, perdón, bueno, teríamos por un lado esa razón operativa, esa razón instrumental, esa razón co fin de resolver problemas da supervivencia, problemas de tipo de organización social, etc. Bueno, esta sería a primeira fase. A segunda fase, a de humanidade, sería, por exemplo, aquela que se daría na antigüidade grega, non? Por exemplo, onde habería, decíamos, universalidade real na anterior. Aquí temos unha universalidade reflexa, reflexiónase sobre o concepto de humanidade e esténdese non só ao grupo propio de pertenza, senón a outros grupos. Pénsase xa nesa, nesa humanidade que estaría presente, non, en todos os grupos que nos atravesaría. Xa non só sería unha universalidade real, senón que sería unha universalidade
reflexa en tanto que se reflexiona sobre ela, non? Por outra banda, teríamos un uso da razón non só operativo para a resolución de problemas, senón un uso reflexivo da razón. A razón reflexiona sobre si mesmo, reflexiona sobre os grupos, sobre a idea de humanidade, sobre a idea de técnica, etc. Teríamos, entón, unha conciencia da humanidade como un conxunto de individuos cun logos compartido. Existiría unha capacidade, un logos que sería capacidade de dar razón de algo. Non só linguaxe, racionalidade, non? Logos sería de legein en grego, sería o agabelar, non? En galego esa palabra plenamente usada. Por lo menos no rural de onde eu veño, non? As gabelas, a gabillar en castellano, non? A facer un feixe, facer un feixe unido, non? Ese é un pouco o significado de leguein. Logos sería eso que une, non? A unión, esa razón, non? Que explica algo, esa linguaxe, non? Que une, que non só está en nós, senón que nos une a todos, non? Ese sería un pouco o logos compartido. Neste momento dáse un concepto de humanitas, non? Ese concepto no que ese logos compartido é algo que acceder mediante unha educación. Isto verémoslo máis para adiante, non? Como se pasa da paideia a humanitas, isto xa sería no mundo greco-latino xa. E habería, por tanto, unha intersubxectividade universal. Mentres que na primeira era unha intersubxectividade particular onde só se englobaban os grupos concretos de pertenza, excluindo os demais, aquí a intersubxectividade, digamos, esa idea de humanidade, sería xa universal, non? Bueno, xa por último, teríamos esa fase de modernidade, non? Unha vez que se incorpora nesa humanidade, decíamos, incorpórase a noción de humanitas, non? Que sería froito da fusión, por un lado, da paideia, non? Desa educación que no mundo grego se lle proporcionaba aos nenos para integralos nas costumes, non? Do mundo grego, sumado á idea de cosmopolitismo, desa intersubxectividade universal, desa universalidade reflexa, dese concebirnos como humanos, como cosmopolités, como cidadáns do cosmos, como humanidade a todos os grupos, non só o grupo propio, non? Esta humanitas sería a que se instauraría nesta etapa, non? Na humanidade e daría, por un lado, unha idea de única humanidade e, ao mesmo tempo, unha gradación nesa idea, non? Isto verase na segunda parte, pero, bueno, vexo que aquí neste tema xa o apunta. Esa idea de que a humanitas integra de por sí unha gradación en canto a máis ou menos educada a persoa en concreto nese nivel non? Hai un máximo que aspirar e un proceso de achegamento a ese máximo, non? Bueno, decíamos, logo da humanidade estaría a fase da modernidade. A fase da modernidade caracterizaríase porque non só habería unha unidade real da especie, en tanto seres biolóxicos, non só habería unha universalidade reflexa da especie, en tanto que reflexionamos sobre a humanidade en común, senón que además teríamos unha unidade efectiva da especie. Por que se dá isto? Polo proceso de colonización de outros continentes, de América, non? Que se daría co inicio da modernidade. Esta conquista, esta dominación de outro continente e ao mesmo tempo a comunicación con eses seres que estarían nese continente durante séculos sen ter dende o mundo occidental referencia deles, non? Abren
o mundo, non? Expanden os límites da humanidade, levando a unha universalidade efectiva, esa dominación, esa colonización, ese colonialismo, non? Sería a posta en práctica dunha globalización. Unha globalización que xa non é ese cosmopolitismo do anterior punto, esa idea de creernos unidos por lazos, non? Senón unha imposición, unha unidade efectiva baseada na forza e non na razón, non? Nesta modernidade teríamos un tipo de razón distinta a que imperaría, xa non sería nin a primeira a racionalidade operativa, nin a segunda a racionalidade reflexiva, senón que sería a racionalidade científico-técnica, non? Esa sería a hexemónica co todo o desenvolvemento científico, físico-matemático, toda a construción da filosofía cartesiana sobre eses preceptos. En fin, trataríanse de moitos séculos que entrarían en crise no século pasado, non? No 20, dese preponderancia da razón científico-técnica sobre as outras razón, sobre os outros usos de razón, non? As outras formas de concebir a razón. Bueno, unha vez esbozadas estas tres fases, aquí San Martín con Habermas dinos que estas tres fases foron entendidas por este filósofo, por Jürgen Habermas, como un proceso. Para ello, as etapas do desenvolvemento plantexadas por Piaget. Este proceso, nos dous casos, tanto no desenvolvemento infantil como no desenvolvemento da humanidade, trataríase dun proceso de descentralización do mundo, non? Pasaríase dun momento, unha etapa inicial na que o centro sería o grupo propio, non? Ou a familia ou a tribo, a unha expansión deste centro, non? Ou unha excentricidade, non? O centro xa non estaría nese foco familiar ou tribal, senón que estaría un pouco equidistante, no mellor dos casos, ao conxunto da humanidade, non? Bueno, en cada unha das etapas vemos unha imaxe do ser humano distinta e que temos que ter en conta que estaríamos vendo dende a nosa propia etapa, estaríamos analizando as outras dúas, non? Dende a modernidade, digamos, tardía, posmodernidade ou que sexa, pero máis modernidade a fin de contas, estaríamos estudando as imaxes do ser humano que habería nas outras etapas. Isto é algo a ter en conta. Podemos entender que o rasgo fundamental da primeira etapa sería a particularidade, o rasgo fundamental da humanidade sería a universalidade e trataríase de unha racionalidade como proxecto humano, non a da nosa etapa, aínda con eses problemas da globalización pola forza e da dominación dos outros povos. Bueno, e xa con este último apuntamento sobre a filosofía da historia, xa dicía que iba a ser moi deslavazado, acaba concluindo este capítulo facendo un pouco unha recapitulación das partes que aquí se mencionaron. Entón, trataríase de comprender a antropoloxía filosófica como unha disciplina onde debería estar presente, por un lado, unha teoría xeral do ser humano, que sería a equivalente máis ou menos o que no concepto de Julián Marías entendíamos como estrutura analítica do ser humano, non aquilo que estaría en cada ser humano polo simple feito de selo, non? E, por outro lado, en Julián Marías atopábamos a estrutura empírica do ser humano, non? Aquilo que é particular, que é contingente, pero sigue sendo pertencente ao ser humano, non? De onde se desenvolvería a biografía, que sería seguindo a San Martín, unha teoría da cultura. Entón, teríamos por un lado unha teoría xeral do ser humano, que debería comprender as dimensións básicas, non? Ahora xa así termos de San Martín, e, por outro lado, unha teoría da cultura que deba analizar eses fenómenos fundamentais, non? Que decíamos, o traballo, o poder, o xogo, a morte, o amor,
a fantasía, etc. Non? Eses focos, eses fenómenos fundamentais, eses escenarios que nos cales a experiencia humana entraría en contacto con outros elementos. Non? Bueno, entón, esas dúas teorías, non? Por un lado, a teoría xeral do ser humano e, por outro lado, a teoría da cultura, deberían conformar conxuntamente unha idea de vida humana satisfactoria. Decíamos no psicoanálise que este plantexaba unha idea do desenvolvemento normal dunha persoa na madurez e que, polo medio da terapia, ia aplicando esa idea á terapia en sí, pero que tamén esa idea se ia reificando conforme iba avanzando a terapia. Non? Tiña unha doble liña de interacción. Pois na antropoloxía filosófica sería o mesmo, non? Sería en paralelo neste modelo que propón San Martín. Teríamos, por un lado, esa idea de vida satisfactoria humana, conformada por esas dúas teorías, non? Que confluirían nese entender o desenvolvemento satisfactorio, e na aplicación os estudos concretos de sociedades, de culturas, na historia ou no presente, das imaxes do ser humano que nesas culturas estarían presentes, ou ciencias ou discursos, etc., habería, por un lado, unha aplicación desa idea idea de vida satisfactoria, de vida humana satisfactoria, habería unha aplicación para analizar se hai unha desviación ou en verdade esa imaxe do ser humano é adecuada a esa idea, pero por outro lado estaría ese proceso de actualización desa idea de vida satisfactoria na propia aplicación, non? Teríamos outra vez ese doble camiño, non? Un camiño de ida, un camiño de volta. E xa, para pechar, recalcar que é algo fundamental na propia noción de hermenéutica, non? Que a experiencia dos outros é non só verificadora, senón tamén produtiva. Aquí recordamos o que, como empezaba, non, a noción de hermenéutica de Gadamer, unha linguaxe que non é só reproductora, senón que é creadora, constituidora, produtora, non? Esta experiencia dos demais en paralelo, non, a esa linguaxe gadameriana que decíamos que era un concepto que se quedaba moi escaso para analizar a vida humana, pois neste caso a experiencia dos outros sería verificadora por un lado e produtiva por outra, non? O sea, sería quen de producir unha modificacións ou unha deriva na idea de vida satisfactoria. Con isto, por fin remata este tema, digo por fin, porque é un pouco, a min personalmente resultoume máis conflictivo deste primeiro bloque. E xa comezamos o segundo bloque no segundo vídeo dentro dun par de minutos.